fame ese favor, tú di la papada. Recuérdaselo, porque después nada, pues sí, vale. Luego ya al recogerlos ya lo cojo, vale, no te preocupes. Bueno, gracias, Emma. Venga, un besillo, te dejo, que tengo gente aquí. Venga, un beso. Chao, chao. Perdonad, Emma, perdonad. Claro, es que, a mí me dijeron que... Bueno, vamos falar en galego, porque nos dixeron o da neuroplasticidade, non? Que eu non son bilingüe. Quero vos contar unha cousa. A mí me dixeron, mira, ves a acompañarnos a uns... Sí, sin dudarlo. Vas a... Sí. Entonces, nos papeles puxeron farmacéutica e cómica. E claro, eu vim arribísima, pero arribísima. Pero claro, si vedes a televisión, non sei se vichedes a un futbolista con gafas amarelas que foi a falar de fotoprotección en prime time. Entón, claro, a ver, eu sempre co de rir por non chorar, pois un pouco cómica. O mellor sí que son. Entonces, bueno, son Adriana, son tamén de Compostela, pero como quería, cando acabei a facultad, escapar da casa de meus pais, vim para aquí. Entonces, nada, estou moi contenta de contarvos un montón de cousas, porque ao final, a ver, igual o de monólogo queda un pouco grande, pero vou vos contar anécdotas, que é o que se me dá a min estupendamente. O primeiro que vos quero contar é chegados a esta edad, teño 48, como descubrín o que eu quería na vida, que é ter paz mental. Eu necesito ter paz mental na miña vida, no meu día a día, para non olvidarme das cousas, para que non me veñan todas esas cousas das que falamos hoxe, pero a min eso me demostrou cando empecé a traballar fai 20 e tantos anos, Juanita. Juanita era unha señora que bueno, que tiña unhas irmáns e tiña uns cuñados, non? Ela chegaba á farmacia e contaba. Ai, o meu cuñado Ramón, a verdade é que é un manitas, é unha maravilla, ti rompeseche algo, vai, el faino. Bueno, o do medio, a ver, é un home buenísimo, porque dixille tes que pedir unha vendimia, un aquel, un vai que buscar o meniño ao fútbol, el vai de arriba para baixo, e o meu marido é, cando ven do bar, guapo. Sí, Juanita foi a que realmente me dixo a realidade da vida, non? Porque ela quedou viúda, miraba para arriba e decía, ai, Adrianiña, eu non o podo querer máis agora. Porque claro, mándame a pensión enteira. Porque claro, se non queda parte no bar. E ademais, eu, claro, estou agora encantada porque realmente é o momento da miña vida no que máis feliz estou, porque estou esperando que chegue o día 1 para poder cobrar esa pensión enteira e non ten que estar o guapo na miña casa. De todas formas, vos dadvos conta de como é a vida, porque ao final vas traballando detrás dun mostrador, estás con xente, e a min o que me caracteriza é que son unha persona que ten fe. Deixei a fe cristiana abandonada por motivos da vida, cheguei a conclusións, pero eu despois son unha persona que teño moitísima fe. Porque eu cando empecé a traballar na segunda farmacia onde fun a traballar, veo un señor, un home, unha persona que eu pois tomaba un viño de vez en cando con el porque estaba no bar e a mí, pois eu son de andar pola calle, non? Entón dixome o primeiro, nas primeiras semanas díxome, mira Adrián, vouche pedir un favor, cando veña a miña muller, ti lle das solo as pastillas, porque este home levaba uns bastoncillos uretrales, para os que, as que non sepades o que é, pois é para que non seas imponente. Moi bueno. Entonces, claro, esas cousas son tamén, bueno, pois eles teñen que sufrir as súas cousas, non? Entonces, esas se guardaban na nevera. Entonces, para que vos pagades unha idea, non? Ti me das as da nevera solo si veño eu. Si ven a miña muller, ti lles das as pastillas solo, non as pastillas da tensión, do colesterol, etc. E eu,
dixen, jova, que riquiño, non quere que, claro, que a súa muller sepa, non? Pois que está perdendo la, bueno, le está viñendo la debilidade. E bueno, pasaron os anos, se veu unha pandemia mundial. Entonces, claro, pasaron 10 anos, tamén vos digo que pasaron 10 anos por él e pasaron 10 anos por min. Digolle, José, doulle as pastillas de tensión, de colesterol e tal. Sí, e as da nevera doullas? Non, as da nevera esta vez non. Seguinte vez, mira, José, a ver, as pastillas de tensión, as da nevera doullas? Non, as da nevera non. Eu xa me quedei preocupada porque dixen, bueno, está claro que aquí todo se gasta. Todo se gasta. Entonces, xa nervioso un día dixen, a ver, que a confianza que nos une, José, que está pasando? E me dixo, mulleriña, ti te des conta que ahora non se pode traballar por fora? Muy bueno. Bueno, quero vos comentar outra cousa tamén importantísima, pero importantísima, que me atopo día a día no mostrador da farmacia. Vamos a ver. Vos vedes películas na televisión, despois de comer, ou, bueno, igual se durmen e se ven, etc. E vedes películas, sobre todo, de cine americano e outras cousas, na que hai unha muller que corre nun apocalipsis e di, ai, Dios mío, que vamos a hacer? Por favor, Henry, que vamos a hacer en este momento, Henry? A ver, realmente vos creíchedes algunha que isto sería así aquí na nosa vila? Realmente? Aquí sería, pero vamos a ver, Manuel, espabila, por favor, porque mira, te va a venir el apocalipsis en la hora del síndrome, y luego cuando te llegue yo, el jueves, a la enfermera, y me digan, Carnita, hombre, le subió el síndrome, seguro que le diste, creo. Hombre. Bueno, Por lo menos nos reímos. ahora vamos a falar de datos. En serio, ahora vamos a falar de datos en serio. Vamos a decir un dato importantísimo. O 50% da poboación mundial son homes. E o 50% son mulleres. Bueno, vamos a falar ahora completamente en serio porque isto ten unha razón. Comento vos isto porque a diferencia de prioridades polas mañáns é que a nós, pois isto, o capitalismo, a televisión, etc., nos venden unha historia que ti cando te levantas pola mañán, claro, ti te levantas e a túa preocupación é pero por favor, ¿por qué tengo estas arrugas? ¿Pero quién se llevó a mi juventud? Vete por tu juventud, Caroline, no mires atrás. Entonces, claro, é unha preocupación. Entonces ti pensas, que tipo de cremas antiarrugas me podo botar? En cambio, claro, se teres do outro 50% da poboación, ti te tes que levantar e decir, bueno, hoy te voy a jugar un partido de pádel y luego voy a ir al afterwork con los compañeros de la oficina y me levanto mañana fresco como una lechuza. Bien, o sea, ¿por qué non vamos a ver, por que non temos que vete a por tu juventud tú tamén? O sea, eu porque teño que ir a pola juventud, si eu cando me levanto pola mañán, miro así un espello e digo, vamos a ver a unha crema que teña tranquimacina, que me quite esta cara de tola que parece que fun a masticar o banquete da Asteris e Obelix en nombre de Odín a comer osos. Pero vamos a ver, pero que crema antiarrujas, se o arrujan a vexo porque non vexo de cerca nin de longe. O único que necesito é algo de lavanda que me poña tranquila nesta vida e poder ir a darlle aos desayunos aos meus nenos. Si ou non, ao final, é que sinceramente estamos, non sei, abocadas. Ben, tamén vos quero contar outra cousa sobre isto, pero isto é incómodo, marrano e como me gusta. A ver, quero vos plantexar unha situación. Na miña época, porque xa vos dixen que teño 48 anos, hasta os homes, os meus compañeiros, tiñan que facer a mili. Entonces chegou un momento no que, claro, ti estabas estudiando, era un rollo, facías os servicios, non sei que, sociales, prostitutores, bueno, esas cosas de tal
obxector de conciencia. E eu dixen, bueno, isto teño que utilizalo en algún momento da miña vida, por favor, porque isto es bien. A historia é que chegou un momento no que houve unha revolución na cosmética, entonces fixeron unha crema que era para rejuvenecer tamén os labios. Non estos. Sí. Vuelvo a repetir. Pero vamos a ver, José Manuel. Usted se vio con mi edad. ¿Qué quiere usted, labios rejuvenecidos, por favor? ¿Qué labios rejuvenecidos va a quererme usted? Si usted se vio en serio en pelotas. A ver, o sea, hemos visto, por favor, señores, por encima de sus... ¿En serio? Bien, ya lo entendimos todas y todos, ¿no? Sí. Bueno, pues, o sea... Chegou un momento que eu declareime obxectora de conciencia de vender cremas de rejuvenecer nada, ni que as cousas non ulen a bacalao. Non hai desodorantes, nin rejuvenecedores, nin nada. As cousas son como son, porque José Manuel tiene sus cosas. Bien, a ver si no me olvido de nada. A ver si no me olvido de nada, porque realmente ahora os vou a contar, si é certo que ahora sí que é a última, a bonita historia de Maruxa, porque por iso estamos aquí. Ben, Maruxa chega con 3 cartillas á farmacia. Unha aí, filliña, mira aí, e entonces está José Manuel, pobre del que se llame hoy José Manuel. Pipi, apura maín. Pero, ¿le puedes decir, por favor, al mandril que pare? Bueno, esto. Espera que lle corto os precintos, que tamén é unha cousa que, bueno, que temos que seguir facendo. Cortolle 15 precintos. 15 medicaciones para Maruxa. Estamos con isto, lo outro. Nos contou a doutora como vai o conto. Ben, 15 medicacións. Ademais, separouselle un fillo e veulle a vivir a casa. Mira aí do fillo. A cartilla, pásame aí. Triqui, esta toma pola mañán, esta pola noite, tal, ponme aí, porque esta non me acordo moi ben que me cambiou a caixa, vale. E sigue oído, pipi, entonces chega. Pero a ver, a despachar, hombre. Pero vamos a ver, estades aí a Leria. José Manuel. Señor, pa aquí, José Manuel. Que pastillas lle dou? A min? Sí, a ver, que pastillas lle dou? Que quere levar usted? Que xa lle paso a tarjeta eu. Que pastillas lle dou? E realmente ao final é... Maruxa, que pastillas teño que levar?